O concello de Xermade pertence á comarca da Terra Cha, que ten entre os seus atractivos a natureza, as paisaxes e o seu patrimonio etnográfico e arqueolóxico. Lugares idóneos para a práctica de turismo de lecer e de aventura a través das rutas de senderismo deseñadas por espazos naturais incluídos na Reserva da Biosfera Terras do Miño, cheas de lendas e de historias medievais. A carreira estaba formada por varios circuitos que deberon completar os atletas en función das súas idades, sendo a distancia máis longa a de 6 km correspondente á categoría de adultos. A proba deu comezo ás 5 da tarde coa saída dos corredores pitufos e prebenxamíns, que percorreron unha distancia de 100 metros baixo a atenta mirada das súas familias e do público en xeral. Despois daríase a saída á categoría benxamín para continuar ás 5:10 da tarde coa proba sobre os 1000 metros para os alevíns e infantís. A proba foi gañada polo infantil Tesó Mermida, seguido do primeiro alevín Damián Suárez. En quinta posición, Carme Alonso das Escolas Deportivas Lourenzá faríase co triunfo femenino. Antes da carreira absoluta, aínda poidemos asistir a reservados cadetes e xuvenis. O xuvenil do atletismo friol, Adrián Laje, sería o primeiro en rematar os 2000 metros de percorrido e parar o crono en 4:42. A case 20 segundos chegaría Miguel Sánchez, sendo o primeiro cadete Cristian Santos. En mulleres, Noelia Sánchez, de categoría cadete, e María Carballido en xuvenil, ambas as dúas de Friol, serían as primeiras da súa categoría. Finalmente, a 6:15 da tarde, foi a quenda dos adultos, que serían os últimos en tomar a saída. Triunfo fácil para Ivo Maseda do Lugo Running, que empúxose a Jonathan Fernández, sendo terceiro, Iván Manso do Lugo Running. Guadalupe Lodeiro faríase co triunfo feminino parando o crono en 24:48. Completarían o podium Isabel Díaz do Olimpo e Loli Piñeiro do Verxel. Satisfacción entre todos os organizadores ao finalizar a entrega de trofeos. Ao rematar a proba, o alcalde de Xermade quixo ter unhas palabras para os nosos micrófonos. Boas tardes, son Roberto García, o alcalde deste concello de Xermade, daqui da Terra Cha. En primeiro lugar, a agradecer a todos os que participaron, a todos os atletas de todo Galicia, de Asturias, e como non, aos patrocinadores, Diputación, a Federación Galega de Atletismo, a Galiorien, aos organizadores de aquí do concello tamén, Abel, Vero, toda esta xente que fai posible de que este evento saia ben e, como non tamén, Protección Civil, a Cruz Roxa, que nos acompañou. Tuvemos unha tarde fermosa, con moitos participantes, perto de 300 entre as distintas categorías, e, trátase de divulgar este concello, de darlle publicidade para que coñezcan o realmente fermoso que temos neste concello de natureza. Temos unha gastronomía estupenda, repartida por moitos restaurantes da zona, e sobre todo natureza, temos unhas rutas de senderismo, unhos ríos, unha natureza, afortunadamente, que non sufriu as consecuencias dos incendios, unha natureza viva, unha natureza que é digna de vir aquí a vela. E, como non, claro, veñen a participar e aproveitan para facer un pouco de todo, claro está. E aproveito a todos vos para invitarvos para a seguinte edición o ano próximo, contar aquí con todos e cada vez con máis para que isto siga sendo un gran evento de atletismo na Terra Cha e da provincia de Lugo. Gracias a todos.